para mí, como rector da Universidade de Santiago de Compostela, darles a todos vostedes a benvida a este acto de inauguración desta exposición que leva por título Con Galicia sempre no horizonte e que nos dá a oportunidade de contemplar obras fermosas e moi representativas do que é esta cidade de Camilo de Albariño e Isaac de Díaz Pardo. Vai tomar a palabra en primeiro lugar o José Fandiño Veiga en representación dos comisarios da exposición. Boa tarde a todas e a todos. A exposición Con Galicia sempre no horizonte, Camilo de Albariño e Isaac Díaz Pardo en Compostela, recolle o tempo vivido por Camilo e Isaac, pai e fillo, en Santiago, cidade a que chegou de Albariño en 1920 para facerse cargo da dirección da empresa de escenografía e propaganda artística de Isaac Fraga, en a que nace Díaz Pardo ese mesmo ano. Se para Valle Inclán, Santiago é unha cidade inmobilizada nun soño de granito, unha rosa mística de pedra, para Camilo Díaz, Santiago era a cidade santa polo apóstolo, áurea por Xenmide, sabia por Fonseca e heroica polos estudantes que formaron o batallón literario de 1808. Para Camilo, que sempre manifestou o grande amor que lle profesaba, Santiago é a musa de toda Galicia. En Santiago únense todos os valores do povo galego. A historia de Galicia está formada polas follas de pedra dese gran libro que forman os monumentos de Compostela. Para Isaac, Compostela era a cidade na que naceu, na que viviu os primeiros 16 anos da súa vida, en a que seu pai lle prendeu na cabeza unha indeleble estreliña forxada na irmandade dos principios galeguistas e republicanos en que o educou. Pero a veciñanza compostelar rematou co levantamento militar de 1936 o ser Camilo víctima dunha feroz inmolación en aras do absurdo. Desposuído de todo, derrotada e aniquilada a súa familia, Isaac tuvo que fuxir escapando das garoupas fascistas que o perseguían. Pasaron días e anos, pero Isaac non puido nunca esquecer a Rúa das Hortas na que nacera, nin o cheiro do calexón da Tambón da zona da súa infancia. A exposición Con Galicia sempre no horizonte, Camilo de Albariño e Isaac Díaz Pardo en Compostela, promovida polo Ateneo e a Universidade de Santiago, patrocinada polo Concello e pola Deputación Provincial, ocupa dous espazos contiguos do Colexio de Fonseca, o artesonado e a antiga capela gótica. No Salón Artesoado, con información gráfica e documental, repásase a actividade vital e artística dos 16 anos que Camilo e Isaac viviron en Santiago. A Casa da Tumbona da Rúa das Hortas, na que Camilo montou o seu taller e na que naceu Isaac. O labor de Camilo Díaz como escenógrafo, pergaminista, diseñador gráfico e editorial, muralista e pintor. E eventos como a gran cabalgata histórico-descriptiva de Galicia de 1926 que produciu como director artístico do Concello de Santiago, os cartéis das festas do Apóstolo, así como os cartéis do Estatuto de Autonomía que elaboraron na Casa da Tumbona Camilo e Isaac. E como testemunho na barbarie da Guerra Civil, os retratos que Camilo lle fixo aos seus compañeiros de prisión na Falcona Compostela. Na segunda parte, na que ocupa a antiga capela gótica do colexio, a exposición está dedicada exclusivamente a ofrecer unha visión da actividade artística, industrial e intelectual de Isaac Díaz Pardo desde que se viu obrigado a abandonar a súa cidade natal. Como ponte entre a primeira parte e esta segunda, ofrécese un sucinto relatorio do que significou a creación do Laboratorio de Formas, ente teórico e viveiro de ideas concebido en 1963 entre Díaz Pardo e Seoane para recuperar a memoria histórica de Galicia interrumpida en 1936. Edicións do Castro,
Museo de Arte Galega Contemporánea Carlos Maside, Fábrica de Cerámicas e Seminario de Sargadelos, Instituto Galego de Información, etc. Tamén acolle este apartado unha apurada mostra dos traballos de Díaz Pardo como ceramista e como pintor de cabalete, no que se combinan obras da súa etapa de clasicismo depurado con outras que mostran a súa evolución para un expresionismo de denuncia social. Camilo foi, segundo Luis Seoane, o máis importante escenógrafo e un dos máis destacados artísticos gráficas de Galicia do seu tempo. Isaac, por a súa parte, pasou os 90 anos da súa vida creando factorías culturais e espazos contra o galego. Coa coroa azul cobalto como elemento de identificación e a actualizada estrela de 7 aspas radiais na primeira época como marca, a cerámica de Sargadelos actuou de embaixadora de Galicia polo mundo. Por iso, resulta inexplicable a destrucción sistemática que está sendo sometido o paraíso de arte, industria e comunicación con que Isaac e Luis Seoane agasallaron o pobo galego. O Castro Sargadelos, creado polo Laboratorio de Formas, constitúe un patrimonio cultural de Galicia inteira. É responsabilidade da sociedade galega, sobre todo dos seus gobernantes, adoptar as medidas necesarias que poidan preservalo e garantir a súa continuidade e supervivencia a coberto de calquera eventualidade e de calquera peripecia empresarial que poña en perigo de desnaturalización, estrago ou desaparición. Chegado o momento dos agradecementos a institucións organizadoras, Ateneo e Universidade e os comisarios, queremos agradecerle ao Concello de Santiago e á Deputación Provincial o seu patrocinio e queremos ter tamén un recordo moi especial para a área de cultura da USC, moi especialmente para Mercedes Rosón e Eloi Blanco. E tamén para Pilar San Pedro, por ser ela a primeira en falarnos da realización desta exposición. Gratitude infinita a Mercedes Rozas por poñer xenerosamente ao noso dispor o seu talento e a experiencia como comisaria de arte. A Xaime Fandiño o noso agradecemento por saber darlle visibilidade espacial e estética a todo o traballo de investigación e de recopilación de material doado unhas veces, arduo outras, que Gloria López e máis eu fixemos como comisarios. A él tamén lle debemos o deseño da cartelería e do catálogo, e o rescate do lema con Galiza sempre no horizonte, unha consigna permanente utilizada por Camilo e Isaac, que era algo así como unha declaración de principios, unha actitude de compromiso con Galicia e coas causas xustas. Por iso, con Galiza sempre no horizonte, Camilo Díaz Baliño e Isaac Díaz Pardo en Compostela é o título desta exposición que hoxe se inaugura. Grazas tamén a Campos da Nube, a restauradora Yolanda Porto Tenreiro e os prestadores de obra, Museo Carlos Maside, Ramón Castromil, a Agrupación Folclórica Cantigas e Agarimos, Arquivo Histórico da USC, Fundación Penzol, Museo do Pobo Galego, Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, Familia Díaz Arias de Castro, Biblioteca de Galicia, Andrés Varela, Galería Arbis, Nieves Villamayán, Eduardo Pardo de Guevara e a Galería José Lorenzo pola súa desinteresada colaboración. A Gloria López, a miña compañeira de comisariado, os meus parabéns pola súa competencia na organización desta exposición. E grazas a todas e a todos vós que coa vosa presencia dignificades a dimensión histórica de Camilo e Isaac. Termino saudando ás autoridades que avalan esta inauguración, señor rector, señor vicerreitora, señora vicepresidenta da Deputación, señor presidente e demais membros do Ateneo,
familia Díaz Arias de Castro, representada por Xosé Díaz, neto de Camilo, fillo de Isaac. Pero quero me deter un momentiño no alcalde de Santiago, Martiño Noviega, para recordarlle que o mediodía do 24 de xullo de 2015, diante da Casa da Tumbona, na que o Concello iba a colocar unha placa dedicada a Camilo, acercóuseme para comentarme que había que traballar o tema de Camilo e Compostela. Eu tomei nota, e como diría o noso común amigo Pablo Torreira, administrei os meus silencios e aínda que modestamente aquí está o noso contributo. Tanto Camilo como Isaac consagraron a súa vida ao servicio da dignidade humana, creando factorías culturais e espazos contra o baleiro. Tal foi o seu compromiso con Galicia e a súa dimensión ética por riba de todo, que os dous, pai e fillo, ya caen aqueles versos que Lorenzo Varela lle dedicou a Castelao. Galicia Ceibe callará o teu nome nas alturas do pórtico da gloria, para que fale vos anxos como un home que leva a patria inteira na memoria. Nada máis. Graciñas por atenderme. Vai falar agora don Xosé Díaz Arias, neto e fillo dos homenaxeados con esta exposición. Boas tardes a todos, amigos. Eu aquí non teño nada máis que unha representación familiar, non teño responsabilidade nesta exposición e, por lo tanto, me vou limitar simplemente a agradecer este acto, estas exposicións, este momento resulta emotivo, claro, para a familia. Sei, eu ainda non vi a exposición porque acabo de chegar a Coruña e un poquinho non me dou tempo a vela, pero creo que é unha gran exposición, está moi ben artellada. Quero felicitar aos comisarios porque creo que fixeron un traballo fantástico e nada máis, agradecer a todas as institucións e persoas que traballaron en ela e reiterar que para nós realmente é un acto moi emocionante. Moitas gracias. Palabra don Salvador García Bolaño, presidente do Concello. Boa tarde. Imos a aguantar todos o entorno temático de estas dúas grandes personalidades que subiron na nosa terra. Dignísimas autoridades, institucións colaboradoras, comisariado da exposición, ateneístas, prezadas amigas e amigos. O Ateneo de Santiago compraces en ter participado na organización desta significativa exposición titulada con Galiza sempre no horizonte, Camilo Díaz Baliño e Isaac Díaz Pardo en Compostela, porque Camilo Díaz Baliño, cualificado escenógrafo e artista gráfico, xunto a Isaac Díaz Pardo, pintor e promotor de industrias plásticas creativas, representan a modernidade e a ética na historia inmediata de Compostela. Camilo e Isaac, pai e fillo, representantes da vanguarda artística, comprometidos coa democracia e o galeguismo ata as últimas consecuencias, son un exemplo de como aquí xa se ten subliñado para os habitantes desta cidade e de Galicia inteira. Camilo chegou do cine ao cine de Compostela a comezos dos anos 20 e aquí desenvolveu unha intensa actividade artística e cultural
como diseñador do cartelismo cinematográfico da empresa Fraga e diseñador da editorial Nos do seu amigo e colega Ángel Casado. En Compostela, como antes fixera coas Irmandades da Fala, comprometeuse políticamente o Partido Galeguista ata ser víctima da barbarie franquista que o asesinou nunha cuneta das proximidades de Sá, parroquia de Meixide, Palas de Rei, no romper da amanecida do 14 de agosto, nos indicios do golpe militar de 1936, inmolado ao igual que milleiros de republicanos españois que non se conformaban con perder a democracia. Camilo e un Isaac ainda neno colaboraron conjuntamente en actividades tan brillantemente creativas como a campaña coa defensa do Estatuto de Autonomía. Gardo ainda na recordanza, dende ben neno, os brutais disgustos do meu pai cando se lle viña en mente o asesinato do seu amigo Camilo Díaz, perpetrado por os racistas. Lembro tamén as frecuentes referencias que de Camilo facía, xa que viaxaran coa Coral da Rubada Argentina, Uruguai e Brasil, e ele ia como escenógrafo da Coral da Rubada, o Orensá, e meu pai como presidente e presentador. Daquela viaxe conservase en casa un estimado, magnífico retrato do meu pai, debuxado e datado a bordo do Highland Princess o 17 de marzo de 1931 e alá nas terras americanas escollería a instauración da Segunda República Hispana. Camilo e meu pai xa se conocían das Irmandades da Fala e de viviren aquí en Santiago de Compostela, onde Isaac Díaz Pardo naceu o 22 de agosto de 1920, sendo tamén un activo intelectual galeguista, ademais de excelente pintor, ceramista, empresario. Na actualidade, como hoxe aquí se contemplan, recóllense no seu considerable legado aspectos plurais das súas obras e da súa entrañable a referencial memoria, da intensa conxunción que sentían por esta súa terra, por esta nosa lingua e polo povo de nós, superada a etapa de terror que levou a morte do seu pai Isaac Díaz Pardo, aínda con medo no corpo, iniciou unha etapa de formación e de creación artística centrada na pintura, nun primeiro tempo que o levaría a unha evolución posterior cara a industria cerámica. Este impulso creador, o apoio de artistas como Luis Sebane, desemboca na creación das industrias cerámicas do Castro, de Sada e de Sagarreiros en Cerro, aínda hoxe referentes da innovación e calidade da industria cerámica e, en boa medida, depositarias da imaxe da marca de Galicia. No pasar do tempo, Isaac e máis eu coincidimos en diversas institucións ás que pertencimos como membros fundadores ou da Xunta Rectora. Con grande estima e ilusión, gardo na biblioteca un exemplar dun caderninho con ilustracións fotográficas daquela importante xira suramericana dos nosos pais e do que vin outro no Museo Carlos Maside, que probablemente estea hoxe no Museo de Galicia. O grande afecto tamén gardo un dibuixo que nos fixera Isaac para invitación de cando casamos Xulia máis eu, coa dictatoria os meus mellores votos de felicidade Nadal de 1982, Díaz Pardo. E con igual gratitude gardo placa de plata que me entregou no 2005 na cea homenaxe que me deran organizada por el Eulogio Rival, os escritores e escritoras compostelanes o meu 70 aniversario. Un extraordinario alcance por diferentes soportes e espacios mediáticos e con un imparable vento de consternación que veo percorrer os
son os fins do mundo da cultura galega, no aquén e alén mar, así se expandiu a triste nova do pasamento do excelente pintor de significado intelectual e escritor galego Isaac Díaz Pardo. Xa vai alá para 6 anos. Unha figura de éxito galego, ademais, no sector da creación e modernización da cerámica artística e industrial, realizada nos seus inicios nas fábricas de Castro de Samoedo, Galicia, e en La Magdalena, Argentina, facendo así mesmo posteriormente na modernísima planta fabril de activación e remodelación innovadora do complexo de Sargadelos, coa modelaxe de novas figuras artísticas e deseño de baixeras amplamente difundidas e gozadoras de grande estimanza, incluso no paradigmático Mómenes de Urquina. Asemade, coa estreita colaboración do seu romanceiro pintor Luxevane e de Andrés Fernández Albalá, director arquitectónico das avanzadas instalacións, que se uniran con ele na sociedade, promoveron unha serie de proxectos renovadores en diversos campos artísticos e de difusión cultural no ámbito editorial do sector xornalístico, Laboratorio de Formas de Galicia, Seminario de Estudios Cerámicos, Museo de Arte Galega Contemporánea, Carlos Moside, ou o malfadado Instituto Galego de Formación, entre outros. Ainda que pase a historia como un dos mellores pintores deste país, e polo seu papel como ceramista, Díaz Pardo foi moito máis un creador plástico, foi un agitador cultural que puxo en marcha Edicións do Castro, un dos centros editoriais máis importantes do país e únicamente unha realidade moita e de contraria pudo evitar a posta en marcha en Compostela dun proxecto xornalístico como o Diario Galicia. A de Isaac foi unha vida, en fin, como a do seu pai, entregada á arte e á cultura, nun primeiro período ao prolífico e pesado cultivo das artes prácticas, e nun segundo, a incansable promoción da nosa cultura como empresa ao transcorrer de moitos anos de éxito ata que a ingratitude e a cobiza algúns accionistas andaran a derrubar tantos traballos enormes construídos que ben a súa magistral pegada na nosa historia permanecerá indelébel. Camilo e Isaac son dous libros referentes. Camilo, o porcelán de adopción entregado como poucos ao desenvolvemento desta cidade, Isaac como porcelán de nacimento de vocación que nunca perdeu o horizonte da Torre Berenguera no norte da súa vida, vibrante e complexa. Dous referentes para Compostela, pero tamén para Galicia, porque este país non se entendería plenamente sen Isaac e Camilo Díaz. Por todas estas razóns, o Ateneo de Santiago, co apoio da Deputación da Coruña, do Concello e da Universidade de Santiago de Compostela, impulsou esta exposición que pretende representar o agradecemento desta cidade aos dous grandes creadores e tamén servir de vehículo para que todos entendamos con maior claridade a aportación que pai e fillo teñen feito para a grandeza desta cidade de Galicia. En nome do Ateneo de Santiago, moitas grazas pola vosa presencia. Moi boa tarde. A verdade é que a nosa presenza aquí nun número tan importante para a inauguración dunha exposición o que fai de poñer de relevo que era totalmente verdade esa frase que Castelao lembraba a Camilo Díaz Baliño dicindo que seguise facendo o seu traballo, facendo os cartéis, construindo, axudando
en todo, e dicíale porque os teus cartéis son eses berros pegados á parede, continuamos vendo eses berros pegados á parede aquí, nestas paredes, nestas exposicións, uns berros pegados ás paredes que nos falan deses retratos de Compostela de festa, que nos falan de todo o entusiasmo e ilusión alrededor do estatuto, que nos falan tamén da dor, do drama terrible dos asasinatos, do cárcere, justamente da prisión anterior ao que foi logo o asasinato de tantas persoas que pasaron pola Falcona, polos baixos de Raxoi, que nos falan tamén da escenografía absolutamente fundamental, Camilo Díaz Valiño, porque non só fan falta autores e autoras de teatro, senón tamén escenógrafos da súa categoría, da súa calidade, persoas que estiveron aí contribuindo a esta gran obra editorial de Ángel Casal. Realmente, Ángel Casal, Camilo Díaz Valiño e Isaac Díaz Pardo son persoas absolutamente fundamentais para Santiago de Compostela, sen as cales non se explicaría a súa identidade hoxe, a súa identidade tamén de memoria. Por iso, eu creo que as nosas palabras aquí, as primeiras teñen que ser obrigadísimas todo o mundo a Ateneo por esta magnífica exposición, por esta memoria na nosa cidade, por esta memoria para darnos enerxía e creatividade, e tamén parabéns a Xosé Ramón e a Gloria, comisario e comisaria desta exposición. Camilo e Isaac son persoas que de diferentes maneiras, con diferentes contributos, conseguen emocionarnos ainda hoxe e conseguen facer que moito do seu legado teña plena vixencia, que estea plenamente vivo hoxe, a través de todo o seu traballo, mas sobre todo unha cuestión que é fundamental, en que Isaac, ademais, fixo un traballo desde o primeiro día en que puido até o último, sempre, que é ser o legatario da memoria. Ese papel de legatario da memoria, de dicir, queremos que non haxa silencio, queremos que se coñezan, queremos que se saiba que pasou cas víctimas, como foi a represión, que foi o que aconteceu, foi un papel que tivo ele que defendeu ao longo de toda a súa vida, igual que o fixo, pois, por exemplo, Teresina Vilar Chao ao respecto de Ramón Vilar Ponte, ou que o fai hoxe tamén Elvira Varelabau ao respecto de Elvira Bau. Absolutamente fundamental que haxa persoas que nos transmitan esa memoria que quixeron borrar, esa memoria que o horror e a barbarie franquista quixo facer desaparecer por completo. Facelo ademais con persoas que amaron e triparon esta cidade en que vivimos, que amaron, triparon, quixeron e traballaron para que fose unha cidade moitísimo máis culta, que un gran despertar cultural nun momento que eu creo que eses anos 20, eses anos 30 do século pasado, que quen mellor os definiu, polo menos unha definición máis potente, está aquí presente que é Margarita Ledo, cando definiu esa xeración, esas persoas, esas mulleres e homes, construíron un momento en que todo podía pasar. Foron capaces de crear tal rede de unión en distintos ámbitos, en distintos aspectos, que había esa enerxía e esa capacidade de decir pode pasar algo que nos dé un salto enorme. E facelo desde algo que ás veces parece que non está moi de moda, non? Desde justamente o propio, a identidade local, a identidade do país, a identidade nacional, e conseguir a partir de aí ser máis universal que nunca, unha proxección para o futuro que foi, sin dúbida ninguna, das máis brillantes, o momento máis brillantes do noso país a nivel cultural. E por iso, justamente, eu creo que era de recibo participar tamén por parte da Deputación da Coruña con dúas persoas que estiveron tan vinculadas tamén a esta institución. Camilo Díaz traballou de delineante na Deputación e Isaac Díaz Pardo foi consello da Deputación, e sabedes que unha das cuestións que fixemos justamente desde o goberno foi decidir que algunha das obras máis singulares, das máis de 2000 obras de arte que ten a Deputación da Coruña, algunhas das máis singulares deberían estar nos museos, deberían estar tamén circulando en exposicións como estas, que non é lógico que estivesen nos corredores da Deputación, porque por aí a xente pasa a mirar como vai o seu expediente, ou entregar un papel ou outro, mas a xente non vai a mirar obras de arte. E ali estaba, por exemplo, ese cadro magnífico titulado o discurso, que sabemos que realmente é un meeting, ese cadro estupendo dun meeting de Isaac
dos anos 40 e que nos decidimos enviar ese cadro ao Museo de Belas Artes, dicindo ali é onde debe estar, non debe estar nos corredores dunha institución, ese non é o espazo é que ese cadro estea nun museo. Igual que ese cadro debe estar nun museo, é absolutamente fundamental, central, para que haxa memoria, para que teñamos un futuro de entusiasmo, ese futuro onde todo poida pasar, que todo o mundo teñamos memoria do acontecido e que recoñezamos a figuras que construíron esta cidade, que construíron este país. Espero que haxa moitísima xente no noso país que pase a ver esta magnífica exposición con Galiza sempre no horizonte e a tamén mirar o seu catálogo. Moitísimos parabéns ao Ateneo e moitísimas grazas tamén a todas e todos vos por a vosa presenza. Gracias, Presidenta. Habláis agora para o alcalde de Compostela. Moi boa tarde a todas e a todos. É un placer e unha honra partilhar este acto e esta inauguración desta exposición comisariada por Ramón Fandiño e por Gloria, xente que coñeceu desde hai moitos anos que valoro e que é un placer comprobar o excelente traballo que impulsaron e que fixeron como non podía ser de outro xeito. Agradecerlle tamén a Ateneo a iniciativa como dinamizador fundamental desta cidade, de ter apostado por recuperar a memoria tanto de Camilo Díaz como de Isaac Díaz Pardo e evidentemente congratularme a cantidad de xente que estades aquí, incluso con esta calor, incluso con estes discursos prolongados. Entón, eu vou intentar ser sintético. Creo que asustamos ou facemos justiza cos mellores, non? Con aqueles que de alguna maneira perdimos no camiño, aqueles que imaginaron un mundo diferente e que o facemos seguramente tarde, pero nunca é tarde para axustar contas con todos eles e con ese mundo que soñaron e con ese país que soñaron, que de seguro nos foi furtado polo camiño. Camilo, como decía Rivas, era aquela persoa que pintaba ideas, era un artista transversal, integral, era un activista, era unha persoa comprometida coa súa cidade, traballador de diferentes institucións, claramente era un dos motores principais dese proceso de ilusión e de cambio no país que quedou frutado co alzamento franquista. E Isaac, que decir de Isaac? Eu, que sou médico de profesión, nun momento da miña vida descubrí que quería exercer a medicina como médico de empresa no Instituto Galego de Información. Eso mentre estudiaba. Logo acabei tendo a sorte de poder partir o tempo e espazo con Isaac nos últimos anos da súa vida e de exercer puntualmente como médico del. Era unha persoa que non precisaba nada material para exercer a súa liberdade e a súa dignidade e o seu compromiso co país. Era unha persoa humilde, era unha persoa terriblemente humilde e unha persoa que mandou unha mensaxe moi importante, non só, como decía Moretti, ese ser de altofalante da memoria de todo o que aconteceu, sino fundamentalmente mandar unha mensaxe de como pode ser un empresario de éxito, pode poñer en marcha industrias e empresas de vanguarda no país que triunfen e pode tamén facer unha aposta por reinvestir gran parte desa plusvalía no propio país, dentro do convencimento de que iso non é unha mala política empresarial, que iso sempre dá un retorno, porque o país acaba comprometido co teu proxecto e tal, coa tua industria e ca tua empresa. A súa generosidade tiña retorno, non era interesada, pero tiña retorno porque era sincera. E por eso que no momento no que Isaac é desafiuzado, e no momento no que aquel día no IGI, na compañía dos comisarios que hoxe están aquí, de outra xente, de Daniel Salgado, que estaba como xornalista para el país, fomos desafiuzados do IGI, en certa medida perdimos un modelo empresarial, un modelo artístico e un modelo de entender o país. E todo o que veu despois só se entende por aquela indignidade. Por lo tanto, eu creo que facemos un gran axuste de contas con eles. Creo que a exposición é unha magnífica exposición que está aquí para disfrutar, para exercitar a memoria e para descubrirnos a persoas fundamentais na construción desta cidade. Quero terminar por agradecerlle a Fando as súas agarrimosas palabras, non son
obxectivas, non subxectivas. Nos coñecemos dende hai moitos anos e todas as persoas que foron importantes na miña vida foron porque el nos presentou, non? E empezando por el mesmo, co cal non podía haber ninguna mellor persoa que se comprometera con este traballo de recuperación da memoria e con este comisariado xunto con Gloria. Así que nada, disfrutade da exposición que está para disfrutar, está para recomendar, está para exercer esa dignidade que eles exerceron na súa vida. Moitas gracias. Alcalde, presidenta, presidente de Ateneo, familiares, comisarios, vicerrectora, vicerrectoras, rector Millán, rector Barro, señores y señores, permítanme que empece, antes de nada, manifestando o profundo agradecimiento da Universidade con todos aqueles que fan posible esta exposición. Os comisarios, dos que aquí xa tivemos a súa voz e queremos manifestar desde o noso reconhecimento, o noso agradecimento, o Ateneo e tamén o Concello e a Diputación da Coruña que fixeron posible co seu apoio pois que pudésemos levar a un fin esta exposición. Quero tamén pois engadir moi pouco que xa se ten dito aquí sobre a figura das persoas as que queremos rendir homenaxe con esta exposición e as que queremos tamén facer que toda a sociedade poida ter un coñecemento máis directo do que fixeron, do que pintaron e do que apostaron por Galiza, como son Camilo Guervaliño e Isaac Díaz Pardo. Dice nun dos estudos que vai aquí deste catálogo que como o mestre Mateo, Camilo e Isaac Díaz Pardo deixaron a súa pegada en Compostela. Non teño ninguna dúbida deso. Seguramente a esa definición de santa, áurea, sabia e heroica, eu habría que engadir tamén pois artística e comprometida a Compostela para recoñecerlles pois parte desa pegada do que son seguramente moi directamente responsables. E esta exposición pois ten tamén unha componente indudable de recoñecemento e de sacar a luz parte desa memoria histórica que nunca é ni suficientemente coñecida ni suficientemente recoñecida. Aquí, pois, desde o propio obxecto de algúns destas obras, como son os retratos de algúns deses inmolados na expresión de Isaac Díaz Pardo que compartían pois, os calabozos de Raxoi co seu pai, ata pois, o resto de manifestacións que se tiveron en conta e que formaron parte da campaña a prol do Estatuto, pois son elementos que merece a pena poñer en valor. E a Universidade pois, engade esta a outras iniciativas que xa ten levado a cabo nesta liña de recuperación desa memoria histórica. Falamos de proxectos como Nomes e Voces, falamos de exposicións como actos como Vae Victis ou Un rector para un país, recuperando tamén a memoria de Rodríguez Caraxo. Pois ben, pois esta é unha máis, non quere ser a última, senón simplemente unha máis e que lle sigan moitas outras de actuación nas que se busca tamén ese reconhecimento desa memoria histórica. En este caso, ademais, resulta especialmente satisfactorio que obras que formaron parte da campaña a prol do Estatuto de Galicia de 1936 sexan agora expostas nesta sede que foi sede do Parlamento de Galicia, que foi finalmente pois, a primeira plasmación real dos anceiros que estaban detrás dese Estatuto de 1936 que finalmente fracasou na súa trayectoria de cara a súa aprobación. Permítame que remate xa, para non alongar máis esta inauguración e que teñan tempo de disfrutar do que aquí hoxe expoñemos, recordando un fragmento da lección magistral que pronunciou Isaac Díaz Pardo con motivo do seu investimento como doutor honoris causa da nosa universidade
1 de xaneiro de 1992. Dicíanos Isaac: quen me iba a dicir a min cando en agosto de 1936, desposeído de todo, derrotada a miña familia do aniquilamento, abandonados os meus estudos de bachillerato, fuxindo de Santiago envolto nunha bufanda con un cucho de gafas negras, disfrazado e enfermo para me agachar na Coruña, tentando salvar a vida, que algún día voltaría a esta cidade onde nacín e sería recibido nesta casa áulica e sabia para recibir a bendición dos seus doutores. Con esta lembranza recibimos de novo hoxe o noso doutor Isaac Díaz Pardo e o seu pai Camilo Guevariño nesta Salón Artesanal de Fonseca no Palazo que alberga a Universidade do século XVI e que sigue sendo a súa casa.